Tumbas abertas, caixas fúnebres tiradas polo chan e mesmo restos óseos esparexidos polo Campo Santo. Este foi o dramático escenario con que se atopou unha veciña da parroquia de Castiñeiras, en Ribeira, cando esta mañá se achegou ata o cemiterio do Bo Pastor. A miña mañá dixo unha amiga miña, ai Manolita, mira, estuve ali, e ela veu a caixa, pero pensou que estaba o enterrador a quitar as cenizas, sabes? Que morrerá alguén para meter no nicho, pero non, estaban ali, despois xegueu máis para baixo, que en baixo foi onde había moitísimas, as caixas todas fora. Tras decatarse do acontecido, deu aviso inmediatamente á Policía Nacional, que procedeu a precintar o recinto e iniciou a toma de mostras para dar cos autores dos feitos. O primeiro paso foi identificar as familias dos nichos e tumbas profanadas, para o que precisaron da axuda de algúns veciños do lugar, que horas máis tarde aínda non conseguirán repoñerse do presenciado. E a miña a policía dixome se conocía a eses familiares, entonces funlle dicir onde estaban xa os defuntos ali, e sí, aquilo é de pena, dá moita pena iso, ver así eses corpos todos. Basta estou a temblar, porque vin aquelo, é digno de ver, sí. Eu non me explico quen pudo facer isto. Quitaron as caixas e quitaron os corpos para fora. Algúns estaban os corpos, as caixas non estaban ali. E quitaron cenizas tamén. Non me explico para que quererían facer isto, A pesar de que a primeira hora da tarde xa deran aviso a todos os afectados, as inmediacións do cemiterio rexistraron durante toda a xornada un constante ir e vir de xente que acudían na busca de información por se algún dos seus defuntos fora obxecto destes actos vandálicos. A mí non me llamaron, yo me enteré por la empresa, por el teléfono, y fue cuando nos presentamos aquí. Pero al llegar aquí no nos dejan entrar, no sabemos si seremos afectados, si no, nos dijeron que los afectados estaban llamados, pero claro, yo sin verlo non lo sé. Si resultou afectada, por exemplo, a familia desta veciña que, ademais da dor pola profanación da tumba da súa sogra, amosaba a súa indignación ante a posibilidade de ter que facerse cargo dos gastos polos danos ocasionados. Nos enteremos por un familiar que le avisaron la policía. Muy mal lo estamos pasando, porque tienen que levantar las tapas. Muy mal. Y ahora la dueña de ahí no se quiere hacer cargo. No se quiere hacer cargo, que quiere que lo paguemos nosotros. Nosotros no vamos al mercadillo y no tenemos nada, lo tiene que pagar ella. A policía traballa na investigación dos feitos para esclarecer os motivos que puideron levar a tan terrible suceso. Polo momento, non se descarta ningunha hipótese.